Abuela, dígolle eu, que? Ven aquí ao teléfono que te están a chamar, chámante do Concello de Bueu. Dixen eu, como? <laughs> Chámanme do Concello de Bueu, o Concello de Bueu agora que me quero esta hora, tío amigo. Carballeira derramada, carballeira de San Susón, carballeira derramada, Hasta la muerte, hasta la muerte. Como quieres que vaya de noche a verle? Vámonos de aquí, ala, eh. Miña terriña de rosa, Vámonos de aquí, ala, eh. Que esta terra non é nosa, que esta terra non é nosa. Ai, alelo, ai, la, la, la. Bueno, pois nós botamos aquí 40 anos. E pa que o meu home pudera ir ao mar, eu tiña que facer todos os labores que había que tiña que facer el, tiña que facer eu. A ver, contestade unha. A ver. Cando éramos pequenas, a xogar, que era, non traballábamos a xogar, uns cos outros, todos os rapaces, pero despois os grandes había que ir traballar, cojando po monte e á escola. Descalzo. E á escola ás Á escola horas, cando cuadrabas? Non podías ir, salías ibas unhas horas e despois ibas cojando, e despois, se eras grande tiñas que traballar, pois había que ir pa traballar. A traballar, xa acabando o millo, xa andábamos de 8 anos, íbamos á escola e viñamos, xa tiñamos unha finca á porta da casa, que meus pais xa tiñan enjardada para aprendernos a cavar e a todo, e a arrendar, e a todo tiñamos alí diante da casa. E viñamos da escola, xa todos viñamos apurados pa ir co lajón a aprender a cavar e todo. A ver, Rosa, fala. Bueno, carallo. Pero eu non sei algo, me dixo. Eu traballo facía moito, pero non me acordan todos. Facía tantos que xa non me chegaba o día para facer, pero entre día e noite iba. Cando eras moza, Rosa, cando eras moza. Cando era moza. Claro, contalle aí. Eu cando era moza traballaba ben, pero agora non podo. Agora aínda teño que andar comigo. Ao lombo. E ducharme, e peinarme, e vestirme, e calzarme. Eu non podo. Agora estou inútil. A ver, e que máis? Hai máis? Eu traballei moito. A miña vida foi unha historia. No, non vos rir. No, é certo. é verdad. Non vos rir, que vos rindo vos é peor. Que pasa? A miña vida na illa era ao mar, como os homes. Sí. Os percebes así, as Eu árvores igual. por aí. Así é que estamos todos o mismo. Estamos todos iguales. Coa barriga así, coa barriga así Sí. hinchada. Para dar a luz, menino. E logo, A remar co remo, que antes non había, agora hai barcos motores, pero antes había remo, remo. Dinde... A parida de 4 días irían que ir para as persoas como home, para lle dar de comer aos fillos. A, Que che parece? Así é, Aldán. Así é, Aldán, a todos lados, Salbra, a a todos os sitios. A todos lados, digo. E había que ir ao mar, que había que, claro, no, o da terra viña, pero do mar tamén tiña que vir, porque o terreno non daba, nada máis que daba pa vivir, ou pa comer, pero pa o resto non daba. Eu anduve toda a vida nese charco. Toda a vida, hasta que me morreu o home. Bueno, Que hai 26 anos que está lá. Hasta que me morreu o home, anduve nese charco toda a vida o máis eu. Que os caixóns de polvo de 60 kilos aquí estuvera aquela forza agora, 60 kilos aquí no ombreiro, pa lonja que está aí. Pois eu tamén, é. Eu hasta iba a pescar co meu marido e co meu pai ás luras afora da illa. Ás luras que lle chaman as luras do Ollo Grande. E o cepo de popa da dorna, eu casi un chin, 36 kilos. E eu vir pa terra a fritir e a comer, cando viñamos no barco. Eu teño ido, era un rapaz, e ao mar co meu irmán ás Centulas. Ás Centulas. Era ás Centulas. Que daquilo viñaba a parar á playa, A agora non xa. A Agora van coa rede xa falta ela. A miña historia tamén é grande. Moi grande. Eu estaba na casa de meus pais e quedaba na casa con todos os irmáns. Éramos oito, eh? Na casa con todos. Había que ir á fonte, traer toda a agua para os animales, pa todos, pa vacas, pa cerdos, pa todo. E pa limpiar as casas e pa todo. E aí iba con todos os irmáns. Uns querían vir no brazo e non podía porque traía o balde á cabeza, traía o caldeiro na man. É verdade ou é mentira? Era o que había para Non minto, todo. eh? É o que se dixe aquí, non minteu nada. Todo o mundo é verdade. Bueno, e despois chegaba á casa, facía o desayuno e íballe levar aos que andaban na finca a traballar. E os rapaces comigo. Tiña que volver outra vez de volta, facer a comida da mediodía, e cando viñan pa a casa, todos a comer, a traballar, pero todo facía eu. Traballar, traballaba tamén no campo, andaba a cuidar o gando no monte, e o labor único que facía, calcetar, arranchillar, bordar. Ela andaba casa máis é máis do veiga, do monte, Eu era de todo. Da veiga do monte, bueno, ao percebo tamén anduve, eh? E aos percebes tamén fuche algunhas veces. É claro, a mí non me deron escuela. Por iso, porque era a máis vella e pagueinas todas. E alí non había colegio, eu nunca fui ao colegio porque non podía ir. Pero como non había, como non había, había escola. Había escola. Logo como non había escola. Maestro non había todo o ano. Nós temos ido á escola, a escola era Agora non, porque agora donde é rapaz, agora todo o mundo marchou, aquí non queda ninguén. Aprender a ler aprendemos, e nós todos os irmáns que somos todos sabemos ler e escribir. Pero nosos pais xa non tuveron esa suerte. Tuveron que traballar máis. Agora que me acordo, non me acordo moitas cousas. Mira, eu de 10 anos empecé aos percebes, fíjate ti. E como a miña nai, os sacos ao lombo botábamos aquí. Ao lombo, e eu traíos á casa. Entendeches? Falaba, eu non podo falar xa máis. Non podo falar. Eu non podo falar máis porque é unha historia é unha historia. É É unha historia, é unha historia. A miña vida é unha historia, eu non che podo falar máis porque se che falo máis é unha. Non era a vida de agora. Alí había que traballar moi duro. Había que labrar nas vejas co arado, os homes ir a ganar a vida ao mar. As mulleres só traballaron no terreno, e eles no mar. Había que ir ao monte a cortar no toxo, como este que hai aquí. E a cargar os carros, subilo pola pendente, da beira da pendente, subilo arriba ao llano, ao lombo. E sí, tiñamos que traballar pois os homes ir ao mar. Eu o traballo que tiña de 13 anos, xa fun á Marea, iba ao Percebe, e eu andaba a traballar sempre. E despois a cuidar os fillos. Eu lavaba, eu ia ao río, fregaba, lavaba, facía de comer. Despachaba na taberna, iba na tenda. cojando, iba a erva para as vacas. Non conta nada. Facía de comer para os obreros, estaban alí a traballar. Eu podía traballar, pero non podo. Tiña que deixar as cousas todas limpias. O faro cargado, cuerda dada, presión dada e todo. Cavar co lojón na veiga, Mima. cavar co lojón, Ah, veiga. labrar co arado, por bois, e máis co arado. E logo. E despois cavar, despois arrendar, e despois facer todo o traballo, botar batatas co lojón, botar batatas co arado. E ir ao monte, E ir ao monte ao toxo, cortalo. Sabes canto feixes truín de toxo eu nun día? Miña filla. Truín der feixe na cabeza dinda Freitosa. Na aquí ni, dinda Freitosa. No día. E máis sabía lo da Freitosa. A máis pa logo. Bueno, home, bueno. Sabía lo da Freitosa. Os homes iban pa o mar, pero a muller había que traballar no terreno. E íbamos todos, aprendemos a todas a andar co arado. Eu collíamos o arado, labrábamos o terreno, e collía a cavadora, cavábamos o terreno. O arado labraba e por detrás a botar ao rijo. E a quitar as gramas que había. E cando era de cavar, había que cavar no millo. E alí tiñamos moitos terrenos, é que non era unha finca nin dúas, eran moitas, e grandes. E cando subíamos os feixes do tuxo, en fedorentos, os lagartos eran así. Ai, non. E mira, e puñanse ao sol na pedra. E levantaban a cabeza así. E levantaban a cabeza e nós antes tiñamos que pasar por onde estaban eles. E mandábamos a pedra antes para que se agacharan, para nós poder pasar por ali cos feixes. E cando ibas a cortar no toxo aquelas taramantas. Ai, non me falas delas, por Dios. Aquelas eran as carrozas mismo. Ai, que asco. Pero eu fun unha vez e ven unha serpiente, polo monte arriba, as pernas a canto as collín, eh. Foi santo remedio, non quixen máis nin marullo, nin culebrón, nin nada. á casa non fun máis, aínda estou aquí. No, en serio, eh. Andábamos cojando no monte, andábamos a labrar, andábamos a cavar, andábamos a arrendar, andábamos a sementar, era moito terreno. Andaba eu máis o meu home. E os meus fillos sí, non eran grandes, que eran pequenos. Os fillos iban nunha cesta. Ti oíche, E alí a mirar. Coidábase a miña filla mo eu. Pero eu tiña que traballar pa lle dar os cartos pa axudar a mantelos. Acabamos xa ou non? Isto estaba arriba na torre. Este. E daba pición aquí. Hasta enrolar as agullas no número que tiña que marcar. Había que subir os tubos no baixo. E esta é a peza que había que subir. Había que subir hasta arriba un todo, eh? Abaixo, se chegaba abaixo, o faro quedaba fijo. E non podía quedar. Porque ao quedar o faro fijo pode pasar unha desgracia no mar. Pero tiña que chegar aquí, as pezas. Ves? Aí está a manivela. Ves? Hasta aquí a traía para arriba. Embestía aí. Aquí tiñan aquelas cousas a levar a presión, son as que están embaixo, estaban aquí. A máis o depósito do gas. E eu aquí cargaba, daba a presión, subía isto. Entón, despois a limpeza de arriba da torre, tiña que pór as cortinas e máis limpar os cristais. Todo isto traballaba moito. Ahí viene mi barco, ahí viene mi barco, ahí viene. Lo conozco por la vela, en el palomar trae. Los rizos de tu morena, los rizos de tu morena. Ay, le, lo, ay, le, lo. E despois tiña que marchar pa traballar pa outros sitios. Traballei na Xunta 7 anos. Tiña que coller o tractor aí abaixo pa ir pa o monte. Eu collía a dorra e iba a pescar alí onde o Cairo, ás fanecas e aos buraços. Eu facía de mariñeiro tamén. Iba á onça, carguei os sacos cheos de erva pa as vacas e dali veme vento sur, e dali eu en popa po Canesol. Eu iba á onça, á erva. Sempre, todas as semanas á onça tiña que ir a deixar dos sacos, a cargar e traelo na dorna co meu pai e máis co meus irmáns. Estes tuxos queimábanos na onça e despois íbamos a buscar os chamizos pa arder, que non había leña pa arder, pa facer de comer, nas cociñas, na lareira. E viñamos do color desta roupa. Xa levábamos roupa vella pa os chamizos. Antes sí, era moito traballo, agora a beira de antes, agora que botas. Antes traballábase toda a terra que está toda aí a monte. Que traballa? Que traballas agora? Un pedazo de patatas ou unha cuarta de maíz? Po mundo que se traballaba antes. Pero pasábamos un traballo terrible. As dornas cargadas de erva, todas Bueno, era un caso serio. Despois chegábamos á playa a botar todo en terra, despois toda a cabeza hasta a casa. E a coller, Bueno, isto da illa foi terrible. E a coller as bañeras cheas de pulpa e levalas Ai, ao muelle. Cantas veces, moitas veces, moitas. Pero estamos todas aquí pa agora. E antes sí, ibas a axudarlle a todos. A uns acababan uns, ibas a outros, a outros. Se eu acababa antes de botar as patatas, xa iba a axudar aos outros. Se acababa de cavar o millo, iba a axudar aos outros. Axudábamos uns aos outros sen interés ningún. Que maravilla! Todos inteiros. Que maravilla, todos como se foran irmáns, todos irmáns, todos inteiros. Non fixo daño ninguén. Ahora cambiaron, ahora teñen diñeiro. Ahora cambiou o mundo porque hai ahora cambiou. Eu levei ben con todo. Meu pai va a pescar, que meu Non pai teño de nada que pescador decir de ningún. Era No. de pescador do mar, En boa gustaría do mar. E iba a pescar e se dicía, a Aureliña anda a pescar, hoxe hai peixe á noite fresco. E iba a pescar el, traía pa todos, veciños pa alí, plata a un lado, plata a outro. Sempre, sempre, a nosa casa sempre, sempre. E levarnos ben con todos os veciños, sempre. Ti non anotas, ai, bueno, anota a máquina. <laughs> Ai, bueno. Falan moito da máquina que Sí, meu pero non fillo, di sí. nada. Había de todo. Había malos e bos, como en todos os sitios. Levámonos ben todos como se foramos unha familia. Bueno, iso. Nin bueno ni mala, como sei, te di Victoria. Eu lévome ben con todo mundo, non me meto con nadie. Bueno, home, só E ando sei, ao meu Solina, aire e ás veces. O que digas ti así, home, Bueno, Victoria. é certo, é. Hai de todo, sabe que hai, hai de todo, pero iso como non antes facemos non. nada. Antes O que sei que non é, pero. Eu con 10 anos, con 10 non, menos 10, con 10 andaba cojando no monte. E traballar no que podía, no que podía. Eu a labrar tamén na veiga con miña nai, Pero que tiñamos cortar toxo ao monte, e cando empecé a ir car vacas, cando tiña 6 anos, con socas calzadas nos pés e unha capa ao lombo desas de palla e a tira. Gastábase soques. Antes da guerra na illa aquí gastábase soques. Hasta de labrar nas veigas, sementar o millo, cavar o millo, de todo pa que o home fora a ganar a vida ao mar. Porque de en primeira aquí pagábanlle moi pouco, quedáballe pouquiño sueldo, e eran 7 fillos que tiñamos, que había que manter. Antes botábase de todo aquí, tiñas que ter de todo, porque non podías ir a bueu, aquí ibas a moer o maíz e todo, pero despois tiñas que traballar aquí. Todo o que podía facer, facía de todo. Na casa, mas na finca. A traballar. Ai, mis padriños. Sí, o home tiña que ir pa ganar, eu tiña que ir a traballar, a labrar, a máis a cavar, a máis a facer o que podía. Mais cuidar do gando, máis cuidar dos animais, todo sempre hai que facer na casa. Agora teñen, hai lavadura, xa hai agua nas casas, xa antes sí. Aquí tías que traballar antes na illa como os negros en África, igual. A xente de agora non acordo nada. Cala da boca, por Dios, cala da boca. Tiña cerdos, xa tiña dous bois, xa tiña galiñas. A criar cerdos, criar cabritos pa matar aquí, pa comer. Sí, a vida aquí foi moi mal. E máis traballaba no campo e máis traballaba que tiña tres vacas, e tiña porcos, e máis traballaba un casal inteiro que marchou meu tío pa Bueu e quedou a mí o casal inteiro e traballei no eu malas vacas. Eu sola. O meu home tiña que ir ao mar, e a rapaza xa á escuela, e eu a malas vacas. É o que hai. E chegar á casa, facer de comer, por fillos, que tuven 7 fillos. E a comida, había que facer os labores todos da casa, e terreno, patatas, maíz, e cavar, e arrendar, e todo. E despois chegar á casa aínda facer todos os traballiños da casa. Sí. E darlle a comer aos fillos, facerlle a comida. Eu non penso, a miña vida é unha historia, miña filla, eu non che podo, non, xa non me acordo tanto que pasei. E despois no lojón aí pa veiga, a botar xa acabar no millo e.